Fin de semana moi variada na segunda autonómica de fútbol. Vitorias, derrotas e empates foron os resultados acadados por parte dos equipos barbanzáns. Na súa casa, o Atlético Oleiros venceu por 3-2 ao Xuño, tras dominar a primeira metade a que chegou cun 2-0. Na segunda parte, o partido igualouse, pero os locais mantiveron a vantaxe ata o final. Con este triunfo, os barbanzáns sitúanse segundos con 26 puntos. O próximo encontro será ante o Vitoria o domingo 21 de decembro. O Taragoña impúxase con claridade ao Sporting Lampón por 6-1 nun partido dominado de principio a fin. Os locais marcaron xa no minuto 3 e controlaron o encontro, mentres que o gol visitante chegou nos compases finais. O Taragoña é noveno con 16 puntos e o Sporting Lampón 13º con 11. Na vindeira xornada enfrontaránse ao Artes e ao Xuño. O Artes e Portodosón, pola súa banda, empataron a 3 nun encontro moi intenso. Os onenses dominaron a primeira metade e chegaron ao descanso cun 0-3, pero tras o descanso o Artes reaccionou e logrou igualar o marcador. Con este resultado, o Artes é cuarto con 21 puntos e o Portodosón 10º con 15. Na próxima xornada, o Portodosón xogará contra o Luaña. Lousame e Aguiño pecharon a xornada con derrotas por 2-1. O Lousame caeu ante o Luaña nos últimos minutos tras empatar no 76, mentres que o Aguiño, que se adiantara no minuto 8 fronte á Vitoria, viu como os visitantes remontaban. Na clasificación, o Aguiño é 12º, un posto por riba de Lousame. Na seguinte xornada enfrontaránse o Ase de Esclavitud e o Agrón Barcala. O Noia B tampouco puido sumar, caendo por 3-1 fronte ao Agrón Barcala. O descanso chegou con empate a 1, pero na segunda parte os locais marcaron 2 goles máis para levar a vitoria. O Noia B sitúase 14º con 10 puntos e o seguinte encontro será ante o SAR Extramundi. Con estes resultados, os equipos barbanzáns continúan a súa loita por sumar puntos e mellorar posicións na táboa.